Seguimos en tempo de tertulia en Correo Televisión, hoxe na compañía de Pepe Castro, de Javier Carnota e de Marcelino Agís. Temos que falar das reaccións que segue habendo en moitas a esa sentenza de Estrasburgo en contra da doutrina Parot, pero antes, outro protagonista da xonada polo que quería preguntarvos, Rafael Louzan presidente da Deputación, hoxe estivo en Compostela participando nun almorzo informativo do Foro Europa Tribuna Galicia, era presentado polo presidente da Xunta, por Alberto Núñez Feijó, e Ouzán, entre outras cuestións, eh, apuntaba unha pola que eu quero que eu quero poñer en riba da mesa, decía el que estaba seguro o, eh, o que quería que antes de que rematara a legislatura o goberno de Rajoy acometera a reforma da lei electoral que el considera urxente eh, para que goberne a lista máis votada. Bueno, xa se lle preguntou, por exemplo, a Pedro Puy, que di que lle parece sensato, ao menos no caso dos Concellos, se lle preguntou tamén por esta cuestión a Xavier Vence, que decía que lle parecería un, un novo ataque, un novo golpe á democracia, e eu quero saber que vos parece a vos, se si é efectivamente unha reforma que é urxente a, acometer, cometer, como, como apunta Rafael Ouzán, ou non tanto, Javier Carnota, que tes unha cara de dubidosa. No, no, no cara de que xa, xa, o sea, cara... Todo es eh? Apelaría a cara, o puñería, o apelativo de cara en outros lados, sobre todo nos que formulan este tipo de... Claro, é moi fácil decir, é que é un goberno, por... ainda que xa que a maioría. Bueno, pero vamos a explicar yo, en este caso, a, sobre todo os máis perjudicados neste sentido, mayoritariamente son o Partido Popular, menos medio PSOE, prácticamente o bloque non se dá esa circunstancia, non? Pero eh señores do PP, van a eleccións na que os cidadáns sabemos, eh, que vamos os partidos políticos que votamos a determinados partidos políticos. E que o voto, cando non sacan maiorías absolutas, a veces é porque a cidadanía pretende regular precisamente ese voto, é dicir que pretende que goberne unha forza e outra que a regule. E iso tamén forma parte do sistema democrático tal e como temos agora. Se non queremos ir así, hai que explicarle aos cidadáns que non é que vai a gobernar a lista máis votada, senón que nunha segunda volta teremos oportunidade de escoller entre os máis votados para que goberne un goberno monocolor. E entonces así, todos partiríamos igual da mesma forma, porque senón, daría esa casualidade de que o que eles consideran o máis votado pola lei don, é dicir, aquel que teña máis escanos, non? A veces non é o que ten máis número de votos. Se contas todos os partidos da oposición e, sobre todo, se lle sumas aqueles que por pouquiño, por un chisquiño, quedaron fora do arco parlamentario. Entón, que maiorías, de que mayorías estamos falando na maioría dos casos no sistema actual? O que hai que ir a unha, en caso de ir así, habría que ir a unha segunda volta para que efectivamente se pudera escoller entre unha forza mayoritariamente votada. Bueno, deixo para o final a Marcelino, que sei que estaba por ali, que o puido escutar el, en directo. A ver, Pepe, opina? Bueno, eu, creo que opina? Despois bueno, Marcelino, que, se si eu expliquei mal. Creo que o que dixo Luzán daba a impresión de que é unha cuestión de voluntarismo. non Sería responder a máis que nada aos seus desexos antes de que se produce esa reforma electoral. Indudablemente, a lista máis votada seguramente merece gobernar, pero eh, digamos que a confluencia de distintas forzas para gobernar, tendo a maioría, acadando a, a maioría absoluta entre todos, tamén enriquece o contexto democrático. Non? Eu o que sí penso é que todos debían ter sentido de país. Por exemplo, en Alemania, agora mesmo, a señora Merkel tivo maioría, non maioría absoluta, pero unha maioría suficiente. Os outros partidos, se quixeran, podían facer unha gran coalición para gobernar, quitarlle o poder e votar a ela do poder. Sin embargo, a señora Merkel está chegando a un acordo co segundo partido máis votado que é a socialdemocracia por sentido de Estado, por sentido de servir a Alemania, a patria alemana, non para sacar a da crisis ou para repartir a miseria, que é o noso caso, sino para consolidar as conquistas que eles acadaron en todos estes anos. É a segunda ou a terceira vez, non recordo ahora ben, que se xuntan estas dúas forzas políticas, que sería o equivalente aquí ao PP e ao PSOE, mm. para entendernos, É a segunda ou a terceira vez que se xuntan para gobernar o país. Isto é sentido de Estado. Uh -huh. Sentido ver, Mar... municipal, sentido autonómico e sentido de Estado. Marcelino, despois do dito na mesa. A ver. Sí, eu vexo dous aspectos moi distintos e difíciles de conciliar ou de reconciliar. Por unha parte, eu creo que todos temos a experiencia de escoitar a calquer paisano pola rúa a decir que non hai dereito, que a, estos que gañaron as eleccións que quedaron a un concellal ou a un deputado da maioría saluta, pois teñan que pasar a oposición e que gobernen os perdedores. A xente non o entende, decir que hai un nivel que é o do sentido común que fai que este tipo de asociacións de todos contra o maioritario para que o goberno maioritario non se entende, chirría un pouco, non? Pero por outra parte, logo está o problema de acabar maiorías cando un está na acción de goberno e o mellor non é difícil en determinados concellos ou en determinados parlamentos acadar esas mallorías e polo tanto tamén está justificada a posición actual de que uníndose eh, as forzas que están nun parlamento, nun concello, etc. poidan ser as que finalmente gobernen sin embargo fixadevos, aquí en Galicia temos unha experiencia que é moi interesante desde o punto de vista político que foi a, a experiencia eh, resultante das primeiras eleccións autonómicas. No ano 81, eh, a Alianza Popular con Xerardo Fernández Albor eh, gaña mm, por unha maioría moi minoritaria as eleccións autonómicas. Creo que tiña 27 diputados, pero estou no dicindo de memoria. E, en cambio, o resto dos partidos, a UCD entre eles e os demais, danlle un voto de confianza para que ese partido que ten unha maioría moi minoritaria, poida gobernar. E non só eso, sino que nesa primeira legislatura pois, eh, tivemos a oportunidade de ver como saían adiante propostas parlamentarias, por exemplo, de Camilo Nogueira, de outros diputados de outros grupos políticos, e eh, prácticamente con, con unanimidade da Cámara. Eso creo que fai alusión á altura de miras da que falaba Pepe Castro, porque efectivamente eh, poderíase perfectamente eh, arbitrar outro modelo de funcionamento eh, legislativo e gobernar a partir dunha malloría. Por lo menos, conceder que ama, eh, o partido que gaña mayoritariamente, sen malloría absoluta, por suposto, teña iniciativa de formar goberno. Mm, dando, por suposto, que habrá unha vontade constructiva e incluso, pues, tamén o decía el, que, por que non, forzar algún tipo de coalición o pacto pós para poder gobernar, pero eh aquí as cousas non están así, nin o ambiente nestes momentos eh permitiría facer eh esta idea que coa legislación actual e co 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 regulamento actual non é posible, non? Aquí un partido que non ten a maioría absoluta eh posiblemente non poida aprobar os presupostos en determinado concello se si ten toda a oposición en contra. Sí. Deixalo gobernar, pero para que se si non vai poder aprobar os orzamentos? Polo tanto, claro, o sentido común e a xente nesto é moi elocuente cando fale e cando se queixa, eh, pois casi aconsella que sí, que desa iniciativa de goberno ao partido máis votado, pero é si, é si logo non pode gobernar. Sí que é o máis probable. Claro. Máis probable é que non poida gobernar porque non pode sacar adiante ningunha medida, dado que non ten a maioría, porque son todos contra el, ¿no? mm -hmm. Javier, Javier. Breve, breve, breve. simplemente eh lo esquezamos, é lo zan pide isto porque está a cousa así así para repetir na diputación. é dicir, eh, ve que se xa chegan os asordas rivais e eh, claro, eh, se si asordas rivais foran en esos gobernos en coalición eh, pois pues, eh, co desque, con o desánimo na vota, nos, nos votantes desas de forzas porque sabían que non iban poder chegar ao goberno porque iba a votar a lista máis vot, porque iban a gobernar a lista máis votada probablemente perderían concelleiros concelleiros que suman a hora de escoller os diputados provinciais que escollan a él, é dicir Non esquezamos que isto no fondo ten un interés personalísimo, o señor Louzán, en que se faga este cambio na lei. Pero, además de iso, todos os argumentos que se teñen exposto aquí, quedome co principal, porque como os mandamentos podrían ser reunir, en este caso un, non, non en dous, que é que as condicións do clima político actual impiden calquer tipo de goberno por, por causa de Estado, non? Uh -huh. máis que contra o adversario, eso, eso no? sería gobernar por decreto -lei. Gobernar que... gobernar contra o adversario, que como se está facendo agora, é o que nos está levando ao desastre, mentras que o que falaba de Marcelino da primeira legislatura, pois pues, efectivamente, é o que se viera a necesidade de crear precisamente país, a que levaba a antepoñer ese exercicio pero, da política, o exercicio partidario. Pero había máis sentido de de autonomía, máis sentido de estado, sí. máis sentido da gobernanza, máis sentido de país do que hai agora. Agora hai sentido partitocrático, nada máis eu, por lo menos é o que se percibe e aí está a desafección ciudadana os partidos políticos non? Sin embargo, fixadevos eh, se eu tivera que, que pronunciarme sí ou non a este tipo de, de, de propostas de que goberne a lista máis votada eu diría que sí cambiando a lei porque eh, Xavier decía, por exemplo, que hai países, vémoslo en Francia, cada vez que hai eleccións presidenciales, que van a unha segunda pues, volta sí, pues, cos máis sí. votados eso a ciudadanía entende o mellor. mellor sí, no? Sí, incluso que... fai xogos co ah, voto sí, sí. da, da primeira volta, despois mm. Sí. cambia unha segunda, etc. Eh, eu creo que eso sería moi positivo. Pero eu creo que os concellos deixaríos novos. Sí, sería moi, moi positivo sí, que houbera sí, sí, unha reforma electoral entonces da proposta de Rafael Louzán Que se escoitamos en boca de moitas outras personas Pois pues sí, eh, é unha proposta sensata Porque recolle un pouco un certo clamor popular, sobre todo eh cando logo se produce esa cociña dos pactos pós Pero claro, eh coa baralla eh igual re, igualmente repartida para todos, é dicir, pois pues vayamos a un sistema de segunda volta, vayamos a outro sistema que permita eh un goberno, incluso que o propio sistema eh electoral xa eh, non é que o permita, é que este diseñado para que poida suceder, no? que agora é difícil porque se non hai esa vontade de Estado ou visión de Estado ou visión autonómica ou visión do, do propio municipio, é, é un auténtico problema. Nos, é, a outros niveles estamos lo vendo, se non tens maioría, sacar adiante un xorzamento se moi difícil. difícil. Bueno, non falemos da universidade tampouco, eh? mm. tamén ten o seu. Bueno, temos un poquinhos minutos, un último asunto. Dicía eu que presentaba a Louzán o presidente da Xunta, eh ali falaba cos xornalistas que lle pedían opinión sobre pois, pues, os berros e asubíos eh, a dirixentes do PP eh, onten na concentración convocada pola Asociación de Vítimas do Terrorismo en Madrid pois, pues, en protesta en contra da derogación da doutrina Parot. Feijor estaba lle importancia, pero sí que recoñecía eh, que lle doía non? e que lle, que lle parecía indignante non ver sair do cárcere a persoas que non tiñan cumprida eh, a totalidade da súa condena. Bueno, Sobre esta cuestión desa de sentenza de Estrasburgo eh, da que tanto estamos a falar, eh, que pensades? A ver, rapidamente, Pepe, bueno, o que queira, o que queira. Temos po Marcelino, por exemplo. Bueno, eu penso que tamén neste asunto hai polo menos dous planos moi distintos. Un é o plano xurídico xudiciario e outro é o plano emocional, mor moral. Eu vou chamar moral, porque moralmente as víctimas teñen razón en rebelarse e non só as víctimas, senón que estamos vendo que, que no país enteiro hai moitas voces que non entenden eh, que unhas persoas asesinas, xulgadas, eh, con moitos crimes ás súas costas, poidan sair. Moralmente, realmente, isto é unha indecencia. Claro, desde o punto de vista legal, eh, unha vez que se produce unha sentencia, ainda, eh, ainda que sea esta pois, de un tribunal que nos pilla lonxe porque en Estrasburgo, mm -hmm. porque é un tribunal internacional, etc., hai que acatala. Agora ben, non escoitei en todos estes días eh, ningún tipo de reflexión, o mellor oubo, eh, sobre eh, o que é a dimensión hermenéutica ou interpretativa dunha lei. Porque as leis e os códigos, e o código penal tamén, non é unha fórmula matemática. E aquí a Audiencia Nacional ou o Tribunal Superior de Justiza interpretou dunha determinada maneira e en Estarburgo os xuices dese tribunal interpretaron a mesma lei De outra maneira, que neste caso, en España e as víctimas, etc., pois provocou unha grande sazón e non se entendeu. Eu creo que as leis eh, son interpretables e aquí, neste caso, hai un, un certo sentido común, mayoritario, quero pensar, ainda que escoitei as voces do País Vasco, etc., pero mayoritario, que non entende que, persoas con moitos asesinatos ás súas costas ou con violacións ou outro tipo de delitos gravísimos que que provocaron unha gran alarma social poidan sair á rúa, non? É dicir que esa doutrina parrot pois tamén neste caso depende eh, do tipo de interpretación que se lle dá e eu inclínome coa interpretación que lle deron os tribunais españois e non o tribunal de de Estrasburgo. O sinto moito E por eso estou coas víctimas que sufriron en carne propia as atrocidades Pois desa panda de, de asesinos que, que agora están saindo, non sei se a cuenta gotas ou se sairán outra maneira A ver, Pepe, Javier, a vosa sensación Eu creo que no asunto este estou de acordo co que acaba de decir Marcelino Que as víctimas, aparte da dor, pola perda dos seus seres queridos, da forma que foi ademais agora están sufrindo un tremendo, un atremendador, porque están vendo como as rúas, volven as rúas individuos que hincheron as propias rúas de sangue, non? dito con toda a crudeza. É dicir, xente que matou. E a min, onte chamou moitísima atención o testimonio dun anai que dixo que o meu fillo, o meu fillo matou no Inés del Río. E ela, e todos os cómplices dela, naquel tremendo atentado, están todos na rúa era de verdad un testimonio desgarrador. E por outra banda, as vítimas sintense impotentes porque o goberno español, de acordo cos convenios internacionais, ten que non ten má remedio que cumplir a lei. Non? Quizá chama a atención que a Audiencia Nacional sea tan diligente en este caso e non sea tan diligente en outros casos. Non? E por outra parte, tamén hai discrepancia entre, entre xuristas, creo que claro. apuntaba a ti, Marcelino. Oxe un artículo no diario El Mundo, de, además de un abogado do Estado que defendeu a doctrina, a posición do goberno español en Estrasburgo, eh, Isaac Salama, que titula La incoherencia del Tribunal de Estrasburgo. Este señor, este xurista, dice que este, neste caso hai retroactividade, Solo se refiere ao delito e ás penas, non aos beneficios, é dicir, uh -huh. non aplicar os beneficios fiscais pode ser correcto. De feito, o propio tribunal de fiscal manifestouse peritenciarios. En este sentido en outras sentencias, non? Uh -huh. Javier. Bueno, pois eh eu creo que é un capítulo máis dentro da paulatina desaparición dun mal que tiña este país, non? E que temos que sufrilo. Temos eh que estar coas víctimas as vítimas son que nos sufren en primeira persona e nós nunca nos podemos colo colocar na dor que pode sentir pois alguén que perdiu un ser querido e polo tanto eh, de aí veñen esos asubíos eh, esos abucheos que ten que recibir o goberno eu creo que a máis o goberno ten que dar a cara e ir igual a recibirlos duramente porque é o único momento en que te podes achegar un pouco a, a mínima comprensión de esa dor e efectivamente hai unha situación que se vai vivir probablemente na propia zona que Eh, no, no País Vasco donde vai haber pues, un serio problema de convivencia eu estou intentando tirarse a máis cara adiante porque o problema só so temos aí uh -huh. e, e sería unha pena que, que todo isto, afinal, o que unha das cousas que eu creo que propiciou en parte, porque eu creo que hai que tener en conta que esta doctrina axudou eu creo que a acabar eh, coa violencia de ETA nun momento en que isto xa está casi, casi, casi no, no seu momento final, no seu esmorecemento total pois pues que teñamos agora un pico de, de rebrote, de violencia veña dun lado, veña do outro ou veña dun terceiro lado que se invente non? É es iso é o que agora como sociedade temos que procurar, estar moi cerca desa de xente que sufre, para entender a súa dor e para facerles comprender que en términos sociais hai un beneficio colectivo que tamén teñen que tenerles en conta aunque non se capaces de entendelo porque evidentemente están rasgados por dentro e sí. Y, y ainda hai outro aspecto todos moi brevemente eh, que estamos pechando brevemente. Eh, tamén nos debe facer reflexionar que as leis son importantes e que cando se reforma un código penal eh, eso é trascendente para, bueno, para a vida social eh dun país se cadra a lei eh, da que partimos era unha, rei, unha lei mala que non contemplaba pois eh, delitos eh, tremendos e que logo a reformulación sí si que atendeu toda esta problemática, pero bueno, os legisladores teñen tamén unha responsabilidade e cando Si, sí, teñen a toda. Eu creo que si. Teñen a sí. toda porque claro. no ano 80 eh Adolfo Suárez quixo levar ao Parlamento unha lei facendo ver o cumplimento de todas as penas, que había que os terroristas tiñen que cumplir todas as penas. Manuel Fraga, na toma de pose, na... no discurso de investidura de Felipe González, na segunda... no segundo discurso de investidura, no 86, levou esta mesma moción aquela sesión de investidura que foi rechazada polos socialistas. Porque moitos políticos de, do noso país xogaban ao buenismo, non? E, e, e non se daban conta realmente que estaban xogando con lume e sobre todo con as vítimas detrás que estaban padecendo. Isto por un lado, no? Por outro lado, eu creo que de acordo a unha relación que a pregunta que facías de dos berros e a subíos a pupos ao Partido Popular, os membros do Partido Popular, eu creo que ao goberno faltolle pedagogía, porque no mes de, de maio do ano pasado, 2012, a Corte Reducida ao Tribunal de Estrasburgo xa anticipou máis ou menos o que iba a suceder agora. Non? Non, non... Eh, o goberno, eu creo que deberá facer algún tipo de pedagogía en este sentido que as vítimas. Debía, por exemplo, explicar que na, no goberno de José María Aznar foi cando se introduxo unha, se introduciu, perdón, unha reforma moi a fondo do Código Penal para que os terroristas tiveran que cumplir íntegras as súas condenas. Sí. Pero eso non se explicou e, por suposto, a xente non nos lembramos porque pasou o tempo. Non? Por outra parte, se si Temos que despedir, moi o, o Tribunal eh? si de Estrasburgo, foi, estuvo acertado, cando ilegalizou ou confirmou a ilegalización de Batasuna hombre, hai que pensar que agora tampouco vai do todo descaminhado en este sentido a lei hai que cumplila uh -huh. uh -huh. Javier, que pechamos? Non, non, simplemente por facer ese recordatorio hai que pensar, eh, ao cando votamos a vista atrás as circunstancias tamén que se daban no momento en que pretendíamos dar apertura e progresía a unhas leis porque viñamos dunhas dictatoriais e tamén por as mesmas rúas paseaban, por decirlo así xente con diferentes grados de delito que eh, facían máis difícil a convivencia non? chegado este momento, ahora xa son cosas da memoria, xa xente pasou pero naqueles momentos quero dicir, creo que eh, os distintos códigos penais se foron adaptando tamén ás distintas transicións que, que vivimos non? Bueno, temos que deixar, ainda que podíamos seguir, porque estaba ahora tamén nun punto interesante, non? E o mellor que había desapuntar algo, pero xa non pode ser. Así que facémolo nos agora, en canto despidamos o programa. Grazas, como a sempre, a Marcelino, a Javier e a Pepe. Como a sempre, para nos un placer tervos por aquí. Grazas a todos por seguirnos. Mañá volvemos, eh, como a sempre, con tres contertulios, os habituais de sempre no falatorio, para analizar, como facemos sempre, a actualidade que deixa a xornada.